Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. O feito de compartir espazo en movimentos culturais con poetas e escritores do nivel de Segismundo Fernández Tizón é para min un privilexio, pois me permite disfrutar da súa mestría, o dominio da palabra, tanto no círculo poético ourensán como en nós, a xente do redor. Segismundo ten sido e sigue sendo un modelo a seguir. Hoxe porei voz ao poema que regálanos no número 18 da nosa revista, que leva por título Poema para todas menos para unha. Hai poemas a miles sobre 100.000 mesteres. Os paxaros, a morte, o amor, unha estrela. Eu quixese cantarlle a todas as mulleres, todas excepto a ela. Mulleres merecentes de ritmas fabulosas, de palabras fermosas, de fala edulcorada, pero neste poema non hai sitio para ociosas, só para unha e máis nada. Se outrora tinguise de louro o firmamento, hoxe é negro o cabelo que cal salinas vivo. O prosaico fundiuse nun máxico momento. Non fan falta adxectivos, así que como digo isto vai para vós todas. Esta historia que nunca puido ser doutro modo, buscando ao voso príncipe valente noutras odas. Quéroa e iso é todo. Deixo atrás protocolos, finuras, frases belas, e déixovolo a todas agás a unha soa. Como son cabaleiro, remato a poesía por ela, aínda que doa. Grazas, Segismundo.